Aquí vemos que hai máquinas que axudan, pero aínda así segue ser un proceso prácticamente enteiro artesanal. Sí. No, lo principal, la característica nuestra del trabajo monástico es que sea un trabajo manual. E unha vez temos as formas, xa pasamos ás bandexas. Efectivamente. Las colocamos hasta llenarlas y algunas que llevan pues estas como la guinda o las pizcas de chocolate, pues se va rellenando y una vez que ya se tiene todo, se pintan con huevo y ya las meteríamos al horno para cocer. Un leva conta de cantas pastas sacades aquí ao longo do ano ou é mellor non contalas? Es mejor no contarlas porque entre las que se comen los monjes y las que se venden no salimos a cuenta. Ou sexa, que de vez en cando, segundo indes facendo, algunha vai desaparecendo. Pero solo las que se rompen, solo las que se rompen. Ah, vale. Muchas veces se rompen más de las que envasamos. Co seu permiso, Fray Daniel María, eu casi que quería probalas. Claro, hombre, pero ya lo dice el adagio monástico, a la mística y a la mástica. Isto está boísimo. Empaquetasme un par de caixas? Sí, hombre, claro. Veña, xa temos para a noite boa. Espectacular, sabor e tradición, e merece a pena acercarse aí ao Seira ou a algún mosteiro, algún convento que teñades cerca seguramente, e mercar esas doces tradicionais que levan receitas de tantos anos, merece a pena. Ahora, en serio, que estuvemos un pouco de vacile, pero esta receita funciona, colledes a nécora, sal por abaixo, sal gorda, sal por arriba, 8, 9 ou 10 minutos no forno a 250 e salen espectaculares. Hai que quitarlle o exceso de sal despois, vale? Quitarlle o exceso de sal porque senón vedes que pode quedar un pouco de sal por aí pegado e é desagradable o sal notalo así na boca, vale? Pero quitadeslle cun pano o sal e quedades unha receta que quedades como reyes. Que vos sale mal, botadesme a culpa a mí dicindo no, que yo vimos a facer a Roberto Vilar pola tarde no que anda aí, e listo. Pero prepárense, porque agora ven o peor. Ahora ven o peor. ¿Cómo tal? peor? ¿Qué viste ahora? ¿De qué? Este é o meu sitio. Este é o meu sitio. Sí. Pois agora, tranquilidade, Vale. Porque... Vamos tranquilos. Benvidos ao quen anda aí quen anda co prato. Quen anda co prato. Vale, hoxe vanse enfrentar dúas receitas tradicionais de Nadal. Por unha parte, Xulio, moi boa tarde, Xulio. Boa tarde, moi ben. Bacallao con coliflor. Un clásico. Bueno, cun matiz. Que matiz? Vou dar unha voltiña. Non vamos facer só cocido. Vamos facer un bacallao biscaína, Vale. despois vamos facer unha coliflor que vamos a escocer e vamos a Porque o saltear. tradicional que entón? O bacallao cocido con pataca e coliflor, é unha hallada. Oh, vai tristeza. Ah, allada que se vai... Unha Eso halladinha para a noite cocida. vai moi ben, Sí. Eso para a noite... A medianoite repite. Espectacular. Vale, por unha parte, Xulio, bacallao con coliflor, e por outro lado, Raquel Atanes, Sí. a chef executiva, Sí. ca súa receita da súa tía. A receita é familiar. O que pasa é que está manuscrita pola miña tía, pero isto xa o fixo a miña avoa, a miña nai. O que pasa é que, claro, máis de vaise 500 desgastando. recetas. No, Como se mira, chama mira. a receta, o nome? Chámase, aquí o teñen, Polo do País Recheo. Mira a libreta. É de cando Mira a estudaba libreta, isto a tía. xa ten vida, Sí, Isto sí. ten vida. Polo do País Recheo, con todos os ingredientes, con toda a elaboración. Vale. Teño que seguir paso a paso isto. Isto é Raquel, alquimia, que precisamos? Que hoxe hai moitas cousas. Pois ves moitas O polo, cousas non? porque, O polo do claro, país. un polo ten que ser un polo de 2 kiliños como pouco, así como con capacidade, porque hai que rechealo despois, vale? Empezaremos co recheo. Que pasa, Juan? No, sigue más perfecto, Céntrate, Juan. Tonto que é. Claro que sí. Non te rías da rapaz, hombre. Receita tradicional. Castigado. Aguántate aí un pouco, hombre. Pensa en o que estás a facer. A señora non ten nin idea de cociñar, está facendo o que pode. Estou salvando a situación, estou polo. salvando a situación. Un polo. Vale. E para o recheo precisamos paté de ave, preferiblemente, pasas, manteiga, nata, unha pizca de sal, maza, teremos que mesturalo todo Se aquí. topo recheo. Sí. Despois isto, métese dentro do polo e xa verás, porque queda como cocidañado, pero xugoso, crocante por fora. É espectacular, Se non saben que facer esta noite a estas alturas, se queren sorprender, de verdade que esta é unha Arranca. receita para quedar... Veña, Juan, Mira, importante que a quen lle vai tocar facer o recheo, pero bueno. Mira, tes que botar o paté a nata, Axuda, Xulio. as É que pasas a manteiga me va que non é por e recheo. mesturalo todo mentre son cortos anaquiños A a mí amasar. parecía o mismo. Pareceme que a min que a manteiga non debe ser por recheo. No, eu creo que no, Eu creo que Non, para a manteiga botarlle ao non é polo, para o recheo, tes razón. O paté sí, non? O paté, a nata e as pasas sí, e a mazá tamén. Canto e a... lle boto, chef? Bótalle todo. Venga. Non lle chores ao recheo, non lle chores. Mira, isto... Hai tamén moi tradicional que haberá moitas casas que ahora mesmo que estén xa a esta hora facendo o capón. Claro. O capón de Vilalba, o galo de Vila de... Xa deberían ter. O galo de Vila de Cruces. Eu fixen un ano o capón, o galo, fixen o galo de Vila de Cruces e quedoume duro.
Fíxechelo pouco tempo. Apureime de temperatura. 6, 7 horas, no Pero un forno. capón. 6, 7 horas. Ben. Era Malo, é un malo. Sí, por él. Así? Creo que sí. Milagro, ese foi outro. Sí, sí. Tamén me quedou mal. Tamén lle quedou duro. Pero non foi culpa mía. Quedou moi seco tamén. Ti vas mesturando todo, non? Veña, vamos mesturando Otra aquí vez, os ingredientes sí. para recheo. Vamos Sí. con Venga, Xulio. pues vamos, vale. Vamos con Mira, Xulio de vamos. bacallau. Veña, Mira. Xulio. Moi doado, super doado de facer. Mira, vamos a empezar primeiro por meter o bacallau no forno, De salgado, de salgado. Temos aquí, vamos a botar un poquillo de aceite aquí na placa. Tú sueles cociñar na placa ou en... A mí gustame na placa, sí. Aí na. Entón, colocámolo así. Sempre a pega abaixo, non? Sempre a min a pel para baixo porque non me importa que se agarre a pel. Vale, a Sí, pel... claro, que se che pegue non pasa Claro, nada. a mí non me importa que se pegue. Entón, vamos a facer para 5, porque meu cuñado igual non ven, entón deixámoslo así. Os cuñados... Os cuñados sempre fallan. Apártense das casas, os cuñados, por Sí, favor. sí, Pero non é sí, sí, sexo, sí. hombre. Venga, hombre, Sí, vai ao había- restaurante. Entón eu vou poñer o forno a 250 graus e tamén 8 ou 9 minutos. Vas facer primeiro o bacallau? Sí, isto metémolo no... Porque despois Vale, termino vale. ca salsiña. Está che sal? Vale. No, está desalgado. Ah, claro. Claro, está desalgado. Por favor. Entón, eso. Sal. 8 ou 9 Chalaos minutos. co sal. Claro. Mira, entón, a biscaína é unha salsa super sinxela de facer. Mira, vamos a botar aí. Aceite. Vale. A ver se me deixastes por aquí algún... O sea, a salsa é para o bacallau e a coliflor, para todo. En vez da allada... No, é para o bacallau só. A coliflor vamos a dar un toquiño diferente. Vale, vale. Non se tedes un allo vos aí. O que teño problemas. Un dente de allo. A ver, non nos estresar ahora mismo. Estás con recheo. Non nos isto que é. Temos Isto unha pequena... vomitou o gato. Home, non está Tranquilo. cociñado Paté ainda. de habas con pasas. Paté de... Pero igual tiñamos que deixar unhas pasas para despois. As pasas non o licor. As noces son por recheo. O licor. Como? Non me enterei. As notas son por recheo. Penso que non, No, Vámonos de aquí. Julio, a ver. Armouse a o vizcaína, como A é? vizcaína, mira. A vizcaína. Unhos dentes de allo que lles botamos, un dente de allo que lles botamos enteiro. Si, prenda aí este. E poñemos neste aí. A tope. Botamos o dente de allo enteiro porque despois isto vai todo triturado, A tope. Que chorro. Aí, na B. A ver, a tope. Ve, Aqueles dous están pasando. Mira, a cebola cortámola así en trozos. pero cales son os ingredientes da vizcaína, básicos? Simplemente allo, cebola, Ay, joder. aceite de oliva e carne de pimento choriceiro, que atemos aquí. Carne de pimento choriceiro, Claro, que eso lle dá un toque Eso se para facer arroces, a veces. Buah, porque lle dá un toque buenísimo. Carne de pimento choriceiro, pos arroces, toque brutal, Os arroces para fideuá podes sustituir o tomate triturado. Eses froitos secos que temos aí, eses quicos, esas pipas, esas abelás, vamos a utilizar primeiro para saltear a coliflor, despois de escaldada, e despois para decorar por riba o noso bacallau para que teña un toque Canto crocante. tempo leva a coliflor para cocerla? Mira, vamos a escocer só 2 ou 3 minutos. Ah, sí? Porque vamos a sacar o cañoto e vamos separar as flores. Queres sacar as flores, ti? Sí, o Pois vai flores, sacando as problema, flores. Sin cañoto, vale? O cañoto guardámoslo para... O cañotas ven despois. Cañotas ni está ni se lle espera. O que tú así, isto, flor, non? Sí, pero máis cativa. Mira, unha cousiña así. Quitámosla. Fari un... Menos tal, aínda. Eso é. Ah, vale, vale. E va rompendo. Só a flor. Vale, Sí, vale, así vale. vamos... Así queda máis Sí, no, bonito. vino claro. Vino claro. Es un alumno moi aventaxado, Vino claro. Que non como os outros. Só a flor, porque o canoto... Os outros, madre canoto mía. non... Xulio, estamos aquí facendo o que podemos, amigo. Bueno, está todo controlado Xa xa, está todo controlado. Sí? Date xa Pues aí, en todas. Integra, sí, dalle. E Vale, integra vale. todo ben para que colla corpo, vale? Que non pode estar moi líquido. Ala, aí vou. A ver. Eso está xa. Bueno, esto ten unha Estamos niso, isto xa vai collendo forma. É que vos ríades O que antes. rí o último Mira que rí pinta. mellor. Eso, sabes que parece? Madre mía, eso de lo meter dentro do polo. Sí, Sí. agora. Pero por onde? Queres saber por onde? Pois, escoita, hai dous sitios, pola gorxa ou polo que non é a gorxa. Pois vai ser polo que non é a gorxa. O que pasa é que eu se vexo moi líquido, botasterlle bastante nata, non? Canto che marcaba a receita? A ver, Había a receita 200 gramos. Vaya, marcaba ollo. exactamente 50 mililitros. A receita xa de tua É un tía... bolo libro, Xa de tua tía solían poñer, xa vas vendo ti. Bueno, claro, non, eu pedí un manuscrito para que non... eu escurriría, Escurre, Sí. Juan. Claro, Venga, non botes vale. líquido, líquido non. Non lle botes Teño que líquido, abrir porque eu senón- Nos aquí. recheos non debe haber líquido. Claro, eso vai rezumar. Teño Tiene que que ser abrir unha... A idea da tua tía supoño que sería unha pasta, Raquel? Sí, ai, espera. Eso é. Sabes que me gusta Vale, botar? va. Sabes que me gusta botar Oye, a mí dentro? isto- Que? Cando vai ao forno, touciño. Claro, sí, o porco vai moi ben. A grasa del porco vai moi ben. Incluso por fora, Cacho de touciño. A ver, un pouco de respeto. Raquel está pasando los peores momentos da súa vida agora Sí, mismo. bueno. Esa irmã está guapísima. Disculpa, eso, pues é herencia familiar, Raquel. Pero sabes que pasa? Que eu sempre chego á mesa posta.
Non sabía... Ai. Eu metería de todo, porque despois entendo que na receita pon que tedes que atar, verdad? Sí, ahora hai que atar, No, sí. coser non, como vas coser? No, para eso xa veo un anestesista. Está me dando noxo de verdade. Vamos ir cortando a corda. A ver, tranquila, Raquel, xa me encargo eu. Tranquila. A ver, Vai con Raquel, axúdate aí. Vamos a ver. Ai. Esto no paga na casa. Ou polo Que menos queda así. rico, Polo que menos queda así. rico, de verdad que sí. Tú cando metes o polo no forno, aínda que non siña esta receita, na pel botaslle algo. Eu no. Nada. No, un poquinho de sal. Eu non lle boto nada máis, no. Porque De feito, a grasiña que ten, pa que estes quede crujiente. os ser polos do país teñen grasiña debaixo da pel, entón xa che... No, he dicho, que nos vamos simplemente botar sal tamén, Sí. Vale, eu non lle botaría máis, Juan. Vale. No, non lle botes que máis. vai- Xa ben. Vas a ver ti como é a Vai receita. vomitar. Vai rezumar. A Vale, ver, agora, queres que volo ateo? Por fora hai que darlle un pouquiño con brandy que sobrou. Sí, de licor. pero- Ese, sí. Claro, por nós por fora botamos un pouco de brandy. Eso é. Hai que untalo, non? Sí, dalle. Madre mía. Ai, por favor. Eso hai unhas brochas, Madre mía. Sí, pero las temos aquí. Pero mira, Seguro mira, que por no, fora veña. bótelle así. Así, regamos. Ala, Vale, venga, eso deixos, é. vamos a Fabuloso, vestir. agora No, é no, o hai que momento de atar, atar, hai que voy a atar. atar, voy a Veña, atar. isto ten que estar No, así. que vas a atar, que non quero que saia correndo. Vamos A ver. a sacar de aí, saca desa bandexa de aí. Vamos. Que vamos Así a me empezar, gusta entre mira, todos, o verdadeiro mira. espírito do Nadal. Mira, vamos a empezar polas alas, vámonos a poñer Vale. eso, Está te vendo tú a ti ahora mismo. Agardo Está que botando non, un pouco por pero fora esto, non. non? Como se chama? Madre mía. Carmen. Mira, Carmen. Perdón. Tens que perdonar, Carmen. Mira, vámonos a atar. Non está ben, Raquel, está Non atravesando, estou ben, sí, está sí. atravesando un Juan? dos peores momentos da súa vida e bueno, isto colleu uno ahora faz, mismo Juan? así. Pasou. E a veces estás mellor, a veces peor, pero E bueno. agora estou peor. Que sí. queres? Ahora está... Carmen, tranquila, esto vai quedar de vicio. Mira. Seguro que sí, eu atamos ya- confío, veña. Atamos as alas. Iso. Ala. Vale, así se nos queda tenso por aquí. Claro. Xulio, Así, esa é a pinta. porque vas a atender a Tens que lle sacar todo eso, a outra chamada. que? Sí, porque falábamos antes dos cuñaos, creo que era o Padre Patiño que falaba dos cuñaos. Sí, Sí, porque hoxe é o día, non? Hola, moi boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal? Caíme, cuñado. Oli! Oli, que tal? Bo Nadal aos 4. Teu Moi cuñado, bo pero Nadal. por que teu cuñado? O meu cuñado porque estamos casados con dúas irmás. Pero como fixestes eso? Vamos, porque... Ah, doblemente cuñado. Que Pero choconte non vos conocíades antes, vos? Sí, xa. Vos conocíamos antes e casastes con dúas irmás? Anda. Ai, que Conocémonos Moito. desde que somos rapaces. Moito invertimos, Empeñouse ser o pariente meu, e a única muller que topou foi casándose que é máis da miña muller. Pero, Así foi. e ceades xuntos hoxe ou en casas distintas? No, xunto. No, ceamos xuntos. Estou vendo que está facendo coliflor con bacallao. Sí. Non traiga... Sí. A vizcaína. Non lle gusta nada. Pero hoxe cociñas ti? Non lo tolero. Sí, cociñamos todos, sí. Facemos ali... O bonito é eso, é cociñar. Sí, todos menos meu cuñado, que él dirige, claro. Non ten pinta de cociñar, Oli, No, Ti Oli. cociñas, Oli? É un bo Eu cuñado, axudo. Eu axudo. Oli dis que é un bo cuñado. É un bo cuñado, sí. E Xulio é bo cuñado é destes de que todo sabe, todo entende. No, ese é el. No, é un cuñado maravilloso. Vas veres como cocina e imaginado o sufrido que é ser cuñado dele. Chegar Home, a un casa chollo, e- claro, eso sí. É Tengo máis- maravilloso, é verdad que non podo falar mal dele. Pero bueno, algunhas veces Ui. temos anécdotas, claro. Non vai ser todo maravilla, pero bueno, en general ainda temos unha plaza de cuñado máis por se vos queredes apuntar. Hai Temos unha irmá solteira. unha vacante de Hai unha cuñado, hai solteira. unha vacante. Bueno, cuñado, Correcto. vémonos ahora en breve. Pois veña, espabila que temos que comer o queixo a casa de García. Pero deixanos un anaquiño Sí. que íamos regular que a nosa receita está nos botando unha man, vale, Oli? Apiádate de nós nun día como o de hoxe e agora cho mandamos para aí, vale? Vale, deixo-vos todo o tempo que faga falta. Iso. Oli, despois do plato xa vou, vale? Acabo esto, despois Correcto. teño... Que despois venga votos con prato. Pluriempleado. Claro, hoxe Pluriempleado, mete. hoxe ten... Bueno, pero xa é unha tarde de cociña. Sí. Xa é unha tarde de cociña. Hombre, Aquí entre todo todos. Galicia. Toda Galicia está nas cociñas hoxe. Bueno, ahora Gracias, Oli. Mico. Micoli. Veña, Chao, Oli. bo O Nadal hai que darlle con sal, precisamos un chisquiño de sal. Teño eu. Tes? Pois veña, préstanos un pouquiño que hai que Sal, sabes que é sazonar. unha cousa blanca. Sí, aí chego. Metede no forno. Temos que un non se por pouquiño fai, de licor por Veña. fora e agora o forno. Atanes. Aviso, o forno ten que estar a 140 graus unha oriña e logo subimos un pouquiño para que quede crocante por fora, vale? Aquí está, polo do país Así, sin medo, recheo, Juan. espectacular. Confíen que vai quedar rico. Confía en min. Vai Sí, sí. quedar rico. Imos calar bocas esta tarde. Sí, Isto sí. é fantástico. Xulio non vai mal, non? No, eu Xulio estou puxando a cebola moi ten o bacallao ali no moi forno. despaciño, xa Meteu o teño isto bacallao aquí. no forno. Vamos O prender bacallao aquí. solo con un pouco de aceite por encima, nada máis. Eso, Metelo no que xa, forno. que xa vou sacar, Sí.
Todo o tempo a traza. Pois mentres se fan o polo e o bacallao, imos ver que va a encear esta noite os galegos e as galegas, porque moitos tiran dos clásicos. Quen cociña en Noiteboa? Pois Carmen. Carmen, que lle fas ti aos teus de cea de Noiteboa? Almejas e langostinos e despois algo de carne, un rollo de carne ou algo así. Bacalao tamén, día. Vale. 7 platos, si queres, metemos aí. Podemos meter bacallao e despois cabritas, despois o capón. Vai ser moito, máis que nos empachemos. Que cenas ti en Noiteboa? Ai, que talla a bella. Non sei porque imos de invitados. Non sabe. Ai, a vostede non leva nada. Ai, eu non. Comer e beber é máis nada. Así dá justo e veu contigo tamén, Entre cabrito, capón e bacallao, que prefires? Bacalao. Capón desde logo non. E logo? É logo, porque non estou cheo del. Nos ahora na casa hai 20 ou 30 polos. Bacallao? Bacallao tampouco. Eu collo bacalao, porque a mí o cabrito non me gusta. Preparando ben está moi bo. E vostede sabe cociñar o cabrito? No. Vale, ben. Pois